Bo día e benvidos ao segundo episodio da Banda Piruchela. É un placer para min poder presentar e escoitar a Guadi xunto con Pepe Cuña. Moitas grazas a todos e a todas as presentes por estar aquí e por contribuir de que todas as actividades do colectivo funcionen tan ben. Para min é unha honra, de novo, estar aquí con Guadi, xa que a súa música leva acompañándome desde que son moi nena, o primeiro dunha maneira máis inconsciente, xa que tive a sorte de criarme nunha casa na que nos puxeran a música da nosa terra, mas agora dunha forma moito máis consciente, porque considero que a súa música ten o poder de acompañar en todas as ocasións da vida. Guadi é un artista, unha persoa moi completa. A súa trayectoria comezou moi nova, con 23 anos, no grupo Berreueto, tamén formou parte de Espido, de Nordestinas, e no 2008 comeza a súa carreira en solitario con Benzón. A súa carreira solista ten varios discos, 8, se non me equivoco, todos moi vinculados ao seu activismo social, con temas como Himno Matriarcas, que todos coñecemos, ou o seu álbum Immersion, con temas en todas as linguas da península, que foi premio a promoción da realidade plurilingüe do Estado en 2020. E, ademais, todas as súas mostras de apoio públicas a causas tan actuais como a de Altri ou o xenocidio en Gaza. Ademais, é unha sorte poder ter a Pepe Cuña aquí, que ademais, como xa vos contara el, escribiu a súa biografía pola beira da canción, polo que considero que é unha persoa das máis capacitadas para estar aquí hoxe con ela. Imos gozar hoxe non só dun artista de primeiro nivel, mas tamén dunha persoa xenerosa e comprometida. Moitas grazas, Guadi, por estar aquí. Deixo vos con Pepe Cuña, con Guadi Galego. Bueno, xa son varias veces as que falamos, pero sígueme facendo moita ilusión falar contigo. Como estás agora mesmo? Porque isto non, aquí non andamos con conaxadas de maquillaxe. Nada. Isto é moi, tentamos que sexa moi acolledor, moi familiar. O primeiro que se fai é preguntarte como estás agora. Ben, a verdade que estou ben, contenta de estar aquí en Neda, que facía moito tempo que non viña. Bueno, pois a verdade que estou sorprendida aquí con este chiringuito que acabades de montar. A ver que pode, estaba pensando eu que pode ser un bo traballo para min, porque estar aí detrás da barra sempre foi un soño que tive, entón, bueno, pois ainda igual tiro traballo por aquí con este chiringuito. Ou incluso vir a tocar, porque incluso. Supoño que faremos algunhas referencias ao libro, ¿no? Porque unha das cosas que me decías é que sempre vas a tocar. Dixenche eso? Sí, está no libro. Que sempre ias tocar, ainda que fose, en chiringuitos, en locais como este, con Carlos, Tisoa, así que non fechamos a porta. Esperemos que ainda sigas con xiras e todo iso. Isto non é unha entrevista promocional, non che debe ningún premio últimamente. Pero sí que hai dúas cosas moi relevantes para comezar esta entrevista. A primeira sería a xira Síntese Horizonte, que quedan dúas datas, e coincide que se xa o espectáculo bastante chamante, logo falaremos del, pero son dous citas moi especiais, porque son no San Froilán e logo un fin de xira na Sala Capitol. Si, queda outra cousiña pequena que é en Cambados nun concerto benéfico que, curiosamente, pois non tocou en Cambados desde o ano 17. Entón, bueno, a verdad que me fai bastante ilusión as tres. É dicir, San Froilán, moitísimo. Porque son como unhas festas referentes, non? Para os galegos e galegas. Fin de xira, pois, é un feche, claro. Que nos ia dicir hai anos que unhas festas referentes como son San Froilán pois ian ter música en galego, pero non música tradicional, senón pop en galego. Bueno, a ver, xa son moitos anos
normalización, bueno, de pseudo-normalización. Eu creo que o primeiro San Froilán que fixen foi fai no 17, creo que foi, porque xa fora con o mundo está parado, e despois fixen outro con costuras e ahora este. Entón, bueno, non me podo queixar. Non me podo queixar. Imos falar un pouco de Síntese de Horizonte, porque é un espectáculo moi referente. Non sei canta xente daqui puido ter a oportunidade de ver este espectáculo, pero a mí a nivel galego pareceme unha referencia xa desde o feito de que foi un espectáculo moi ambicioso e sen partir dunha subvención, porque hai uns anos parece que primeiro tiñas que ter unha subvención para poder afrontar uns gastos. Neste caso, desde... Bueno, sí había unha subvención, sí, pero non era para este espectáculo, era para unha difusión de, como se di, bueno, era de internacionalización ou algo así, non sei como era, da igual, había unha subvención. Que pasa? Que as subvencións, que están moi ben, que existan, ti tes que facer un gasto da subvención de un 60% ou algo así. Por lo tanto, o gasto, se ti sempre tes que gastar moitísimo máis do que che dá a subvención. E, bueno, pois esta ten as súas cousas boas e ten as súas cousas malas, no? Que dependendo que tipo de artista sexas, pois a veces hai ben e a veces hai mal. E como te lanzaches a un espectáculo no que ten moita presenza, aparte dunha selección do teu repertorio, unha banda ad hoc para ese proxecto, e o tema importantísimo, penso, da iluminación e a escenografía. Bueno, a escena, o que era a escena, como me lancei? Bueno, pues estou un pouco pirada. Mira, a historia é que Síntese Horizonte só iba a ser os concertos de teatros, porque soster ese espectáculo era moi difícil. Pero despois dos 3 teatros víamos que ao mellor só saían como 2 máis ou algo así, e queríamos como facer unha readaptación para fora. E aí íbamos a quedarnos, en vez de 9, íbamos a quedarnos en 6. Pero eu chamei a Roxa e dixen, mira, vamos a ir todos, que sexa o que teña que ser, e así foi o que teña que ser. Sí, bueno, foi unha alegría. Síntese Horizonte foi, bueno, todo ben. Casi todo ben. Bueno, un aspecto agora que falábamos da escenografía foi unha aposta moi clara, sobre todo con respecto ás xiras anteriores, e aí estaba pues, un par de amigas, estaba Marina e máis estaba Oxía Pedreira, que se encargaron pues, de darlle eso que tanto se demanda agora, non? Agora non chegan con concertos musicales, agora eso se acabou. Bueno, eu quero falar da posta en escena, porque non é escenografía, porque non había ningún elemento escenográfico agás pois, o concepto da luz, non? E as tarimas que estaban no medio, no? Que foi a decisión de subir as 4 compañeiras cantantes, como facer como varios horizontes, no? Cando hai tanta xente en escena era moi complicado, sabes? Era complicado facer un espectáculo que tuvera coherencia, porque esa é outra, é dicir, a posta en escena que eu fixen con Uxía e Marina foi unha posta en escena desde o profundo, é dicir, todo tiña un porqué e había unha filosofía, quero dicir, non é que quede bonito, nós non queríamos que quedara bonito, de feito, a primeira parte do bolo era moi angustiosa, de feito, bueno, e a xente que non entraba, pero ese tamén era un pouco obxectivo, non era como entrar no bolo, había que entrar desde na dureza do espectáculo. Entón, tiñamos que buscar como era un espectáculo vital, e era un espectáculo que iba desde a dureza hasta a provocación e a alegría e a esperanza, e había que pasar por todos esos estados, non? Entón estaba todo como moi centrado niso, a parte do movimento tamén, non? Como que tiñamos que pasar por eso, por todos eses estados, non? Bueno, foi unha aposta grande. Xa en Costuras había unha aposta en escena, era menos ambiciosa, con menos xente tamén. Bueno, apostamos moi forte, a luz tamén, queríamos unha luz diferente, o concepto do son tamén era distinto que o de Costuras, era máis agresivo, había máis electrónica, pero bueno, logo foi mudando todo. Dicías que ao principio estaba pensado para teatros, sí. Incluso podemos decir para todo o público, que é o que paga as entradas.
Notas? Estaba pensado para o meu público, que é o que paga as entradas, pero sabíamos que a primeira parte non iba a ser para o meu público. Eu quería Querías ir aí, non? Quería ir aí e o feito de levar un espectáculo para o público en xeral. Imagínate tocar na, que sei, a Festa do Grove, que chegue xente que non é o teu público habitual. Plantexas con diferencia ese espectáculo máis para fans ou pouco en canto a repertorio, en canto a orde das cancións? Sí, totalmente. É dicir, dentro do que somos nós, non faz o mesmo espectáculo dentro, cando sabes que xente vai a pagar, e polo menos, ainda que non sexa exactamente o teu público, ou é o teu público, está ese público que paga a entrada, está disposto a ir a escoitar e ver o que ti lles vas contar, que ao mellor non é o que máis lles gusta, ou o que esperan, ese é o meu, non? Bueno, aproveito. Ao final imos deixar uns minutiños para que vos fagades algún tipo de preguntas e que sabeis o que tedes libreta aí para tomar notas. Entón, aproveitaremos eses minutos finais para facer alguna pregunta ao Ari que se nos escape, porque, bueno, como casi todo está no libro ata un momento concreto, a trayectoria de Wadi, pois feel free, sentidos libres e facer as preguntas que queiras. Estaba dicindo, no, que é diferente, é moi distinto. Ti cando faz un espectáculo no que queres que a xente lle movan cousas, pero que vai a pagar unha entrada que sabe quen eres e que está disposto ou disposta a ir ali a un pouco a ver e a ver que pasa. E outra cousa é que vayas a Verín, ao centro do pobo, nas festas do viño, e que empece o concerto e a xente este ali mirando e dice, estas tías que fan aquí, sabes? Que iso pasa. É dicir, hai xente que te coñece, que vai, e outra que pasa por ali. E iso, cuidado, hai que tirar forte, Ao final sempre o conseguimos, pero máis coa segunda parte do espectáculo, que é máis festiva e, bueno, E as experiencias nos festivais, por exemplo, no caso de Porta América... Porta América había que casi morro. Exacto. A 37 graus e medio. Todo rodeado de negro, non? Sí, é que eu son moi lista. Iba de inverno. Entón casi morro ese día, pero literal, E a que hora era? Eran as 7 da tarde. No, No, 7, sí. Había 37 graus. 37 graus e sol de cara. E dentro? Non sei que pasou. É que non teño borrado. Ao final do concerto, non sei que pasou. Sei que cortei o final dun tema que me dixeron, pero que cortaches este... Pero que ni me lembro. Sei que saí e desmayarme na rampa de fora. Pero, bueno, sobreviví. Espero que eso bueno, valera para algo, non? Sí, porque houve rum destes temas, como sempre. Claro. Entón, en que condicións se poñen as artistas galegas nos festivais, en que horarios... Bueno, eu creo que é como todo, non? Creo que vamos gañando un pouco máis de territorio, cada vez máis. No meu caso, eu creo que era a hora que tiña que estar. Tampouco me sorprende aquela hora. Era a miña hora, que pasa que facía moito calor. Había moita xente, cuidado, que empezan a ser boas horas ás 7 e ás 8 da tarde, empezan a ser as mellores horas, non ás 2 da mañá, na 1. Pero, bueno, eu quería, eu estaba contenta naquela hora, se non fixerase calor, eu estaba moi contenta. Creo que era a hora que me tocaba. Que teria sido mellor aos 10 da noite? Pois non sei, sinceramente, non teño ni idea, xa nin penso nisso. A seguinte pregunta era o seguinte tema, porque tamén vai ser un pouco como vai seguindo a entrevista, pois aproveitamos para falar de, ahora que che dicía, das artistas galegas, como ves a escena? Temos escena actual? Temos o que se considera unha industria ou... Como ves? Non, industria non. Non, nós non temos industria. Temos o que hai. É dicir, estamos nun sitio como un pouco parecido ao que pasa na escena de España, non? Pois hai macrofestivais, sitios grandes, cada vez hai menos programación cultural, non existen espacios para artistas pequenos ou pequenas ou medianos. Son os concellos os que están apostando moi forte para, coa axuda das dúas grandes deputacións, que é a de Coruña e a de Pontevedra, que si é certo que están axudando a que os concellos podan programar,
E pouco máis, porque os teatros están o que antes había máis teatros, de todas formas está parecido a como estaba. O que pasa que si é certo que hai 3, 4 ou 6 ou 7 grupos que si están en un sitio un pouco máis arriba, que parece que todo o demais está fantástico. Pero non, é dicir, ainda a escena propia, hai escena propia, pero e hai moito potencial e moito talento, pero bueno, estamos ainda aí sin... faltanos como armada de unha determinada maneira, un pouco diversificada, non? Sí, porque dice, pues, ya menos de 7, ya 4 ou 5 artistas que están como de moda, sí, e tamén eses artistas ao mesmo tempo como que se están vendo un pouco beneficiados dos novos xeitos de comunicación, e que cada vez hai máis xente que pode ter un micro, unha pantalla para tal, e se fala continuamente de esos 5 ou 6 grupos, non? Que pensas que hai un pouco de... Bueno, é que é a vida, sí, eu tampouco non me rasgo as vestiduras, creo que isto é como en todos os gremios, sabes? En todos os gremios pasa o mesmo, é dicir, falase de 5 ou 6 grupos, vas a 4 superes, vas non sei que, todo, ao final, é como todo, a xente que fai activismo, a que non fai activismo non o fai, é como a vida, non? É dicir, o que as decisións vitais que te leves, e iso vai ser así, é dicir, non dá este país para máis de 6 grupos potentes, ou 7, por lo menos de momento, mellor dentro de 20 anos, cando teñamos unha escena máis sólida, é dicir, pois unha escena como a vasca ou como a catalana, bueno, os cataláns son moitos máis, que son 8 millóns. Despois hai outra cousa, cada vez os vellos aguantamos máis e os novos son máis. Explícome, antes dos 40 decías, bueno, xa o deixamos, porque xa levamos moitos anos e hai que facer outra cousa, non? E viñan outros novos, pero agora a xente quere seguir tocando máis tempo e os novos veñen con moita forza e con moitas ganas e hai que armar os sitios, é dicir, hai que armar unha escena diferente, creo, para que todo o mundo poda ter as súas oportunidades. Pero para máis de 5 ou 6 grupos potentes aquí, falo potentes, é dicir, que arrastren moita xente. Pois é que é complicado, creo eu. E como levas ti esta angustia que sente algunha xente de ter que estar presente sempre en redes sociais? Porque é unha especie de pescada que morde a cola, porque moita xente a hora de contratar dice un nome, o primeiro que van é ver cantas visualizacións teñe, cantas visitas en Spotify, entón as contratacións se están condicionando moitísimo polo tema das redes sociais. Sí, iso é certo, é dicir, a xente cando contrata os festis, supoño que contratan por cupos, como digo eu, teñen que ter a xente, os artistas que lles levan xente, e logo teñen que cubrir os cupos para xustificar os cartos públicos. Iso é así. É dicir, leva esta xente que sabe que van a comprar os tickets, logo leva outra xente para, bueno, pois porque non pode levar tampouco todos os grupos caros, entón di, bueno, pois vou a levar grupos máis baratos, vou a levar grupos galegos, vou a levar mulleres, vou a levar non sei que, non, como que todo iso ten que estar un pouco equilibrado, porque senón xa sería un espectáculo, non todo. E despois, os concellos, cando se gastan un diñeiro en un artista, queren que vaya xa. Entón, xa que me vou gastar unha pasta, pois non, que me trae xente? Ti que me vendes? Pero estes levan xente, a ver, vou mirar. Estes pouca xente che trae. Da igual que toquen ben ou toquen mal, porque realmente o que menos ten, o menos importante na música é a música. Cada vez, últimamente penso que cada vez máis. Cada vez máis. Feito, veis moitos contidos que están super ben feitos. Tampouco estou eu tampouco criticando iso, digo, bueno, pois é que este momento que nos tocou vivir, nos tocou nos outros, que sei, pois está ben. Se a nos tocou, por exemplo, xa estamos. Somos maiores. Bueno, a nos tocounos tamén, en certo modo, un grande momento da música en galego. A min tocaronme varios porque levo casi 30 anos. Tocáramos vos tamén os meus. Cando empezaches ti en Berrobueto, eu empecé tamén a facer radio e coincidiume, viña do rock e do pop e todo isto, e coincidiume este momento da eclosión. Ritmos do mundo, world music, etnobeats ou como se quera, e a mí volaron a cabeza Berrobueto, Cempés, Gudiño e máis xente.
Entón, aquel sí que foi tamén Foi un momentazo, un momentazo, non? Sí, a ver, que eu percorrín gran parte de Europa e con cousas que sabía que cando deixara Berrogueto nunca máis iba a volver a vivir. E non moita xente pode decir que sae fora, xa agora, non, porque agora é moi distinto, hai tanta xente no mundo facendo tantas cousas. Pois o normal tamén, eu creo que cada grupo, cada banda, cada solista, cada vez toque máis dentro do que é a súa escena, non? É dicir, onde ti eres potente é de onde és, non? Pero antes, pois, bueno, pois foi esa eclosión do world music, do folk, e, bueno, a mí tocoume vivir unha etapa moi maravillosa. Por eso, en certo modo, os que estivemos aquel, os maiores, relativizamos, non? O éxito que hai agora. Bueno, claro, por eso eu tampouco quero ser en plan, que pasa agora? Bueno, pois pasa a vida, que a vida é un ciclo e a música é unha roda que sube e que baixa e que tal. O que non temos é moita memoria, porque cando vai todo ben, vai genial, e cando non vai ben, porque non fixemos ben aquilo que tiñamos que ter feito, non? Pero, que vamos a facer? Bueno, vamos a pegar un cambio moi grande, porque estamos falando de festivais, de xirar polo mundo, da xira Síntese Horizonte, un espectáculo que, como distí, acaba moi arriba de público. E nese momento que estás acabando a xira de Síntese Horizonte, sacas un libro disco super íntimo. Logo falaremos do que me di igual cada vez que vai sacar un disco. Aburridísimo. No, sempre me di este disco moi difícil, sempre, durante anos. Bueno, este non é tan difícil. Este non é tan difícil. Este é incluso máis fácil que Ribén, por exemplo, moitísimo máis. Pero, máis lento. Lento. Outra cosa, desde o principio, xa o tedes aquí, desde o principio que chama a atención é que o cuidado de igualicos formatos, non? Cada disco é como fixeches un disco, borras a memoria e o seguinte, pois lle das outro formato, outra idea, outro concepto. Outro concepto. E neste caso é casi coautora María Malleira. Sí, do físico totalmente. Como foi esta idea? Bueno, eu quería, sempre nas miñas portadas dos discos, pois sempre meto algo artístico que sea distinto, non? Pero a inmersión fixo Leandro e despois costuras fixo Ricardo de Barreiro e Roibén fixo Xuso Romero, e entón tamén quería alguén que pintara o que había dentro. Entón coñecín a María por medio duns rapaces que tiñan tamén un chiringuito que se chamaba Experto, David e Lorena. Entón, conectei moi ben con ela, gustábame moito toda a súa obra, e cando lle contei todo isto, pois ela fixo isto, que é unha ida de olla, que é unha absoluta ida de olla, porque miras a capa e a contracapa xuntas e estás vendo todo o que hai no disco, absolutamente todo o que hai no disco. Tamén lle levou unha vida, a pobre da muller, e vamos, eu non sei, non tería cartos para pagarlle o que lle tería que ter pagado, pero xa vos digo, que é unha pasada. É unha pasada. Como o Guadi non vai dicir, trouxe o libro discos, así que xa veo. Si, trouxen poucos, porque non tiña máis, dixo, non trae discos, trae, que xa os vendemos, eu sentiría moito. Non, si, é unha fermosura. Sí. Deboche unha recensión, por certo. Sí? Sí. Ai, non estabas atenta. Non. E xa se me vas botar en cara. Ainda non colguei só no programa, pero ainda non comentei o disco na web. Bueno, xa comentarás cando chega un momento. Estás esperando polo directo. Non, vai a ver directo. Ao final, en principio non. En principio era que non. Non, en principio é que non. Pero, non sei, outro día dicíame unha amiga da música, vamos a disfrutar se alguén quere escoitarnos cantar, non? Que pasa que todo isto é moi bonito así de palabra, despois hai que leválo adiante. Non, en principio non hai directos deste disco como tal. Non sei se despois, cando xa leve moitos meses desconectada, pois
pues digo, bueno, pues me lío a manta a cabeza e fago un par deles. Non creo que houbera moito máis sitio para 2 ou 3, porque tiña que ser para min un palco determinado para este disco. Tería que ser un palco na que a xente estuvera moi perto, na que pudiéramos facelo dun xeito totalmente distinto. Bueno, non sei. A Piruchela. Sería guai. Sí, porque é un disco, e aquí vamos a falar xa de temas un poquinho máis técnicos, non? Sempre, os teus discos sempre teñen, sobre todo, eu penso que despois, sí, con Immersion, a partir de aí, pues, como que hai un punto máis aló no tema da sonoridade. Queda moi como tópico, sempre o digo, de no, este disco tedes que escoitalo con auriculares, pero que é moi certo. Sí, sí. O sea, son... Como é a túa relación? Como chegaches a Olivera Studios en Cataluña, sí, e esa simbiose que hai desde Immersion até o día de hoxe? Que buscabas aí? Bueno, eu basicamente cando fun a Cataluña buscaba como unha mudanza de son que entendera un pouco pois o que eu era, no? Dende a miña identidade ata o que eu quería e quería dar un cambio, no? Entón, bueno, xa fixera con Pachi 2 discos e un EP e quería cambiar. Entón, escoitei un disco de Clara Pella, que é unha amiga miña pianista e activista, que é unha pasada de persoa e ten un concepto da arte moi poderoso, non só na súa mensaxe, sino tamén na súa concepción de son e todo, e encontrei a Vic Moliner, que acababa de abrir Olivera Studio con Pau Brugada, e este foi o primeiro proxecto que fixeron, Immersion. Ao principio tuve que mascar moitísimo, porque era moi distinto ao que eu facía, pero dinlle unha volta e tal, e apostei forte. Depois xa fixen como as costuras, e fixen a metade de Roibén, porque a metade de Roibén fixen aquí e a outra metade alá. E xa con este disco, que para min era o feche cos Olivera, porque además eles fecharon o estudo, ese estudo fechou, abriu con Immersion e fechou con Pela. É curioso. O sea... Casi un mal rollo. A ver se me explico. Síntome un pouco responsable. E aquí les me dixeron, mira, tens que ir a unha... Eu quería ir a esencia, iba a ter un disco super, bueno, de memoria emocional, pero que non fose... que fose máis ir directamente ao sentimento, pero sin pasar polo filtro da razón, sino que fora todo como moi evocador e tal. Entón buscamos un son a través do piano que nos levara ao concepto máis marítimo, pero desde a contemporaneidade, desde a miña óptica e toda esa mandanga. E estuvemos aí dándolle bastantes voltas e cando xa tiñamos a primeira parte, que como eu digo, a cara A, dixenlle, bueno, xa está, agora temos que fazer unha orquesta. Porque 9 temas así, creo que xa... Porque a primeira parte casi unha suite, non exactamente, pero casi. Entón, bueno, despois saiu como a segunda parte un pouco máis indie. Estuvo ben. Ese tópico... Estivo ben. Está ben. Ese tópico que mencionaba antes do disco difícil, non? En certo modo, vamos a deixar ao lado o tema das vendas e da comercialidade e todo eso, que saques discos que ti consideras que lle estás pedindo a tua audiencia un pouco máis, que lle pides un pouco de esforzo, e que a xente responde, que vendes discos antes de editalos, ou as encargas de... Como o día de Compostela. Sí, que antes de editalos xa se vende, que o primeiro día sei que na Quintana... Que levamos 200 de metais, tais que a miña compañera me dixo, traenos todos os que poidas, e digo, e levo 200, malo será. E acabáronse. Tocando outro espectáculo, claro. Sí, ese día foi increíble. Tamén había moita xente, todo se ha dito, que é unha cuestión de proporcionalidade. Pero eso a nivel emocional é moi gratificante, non? Que ti lle pidas a xente un chisco de esforzo máis e volvan a responder. Bueno, eu a xente lle pidolle militancia, pero non só comigo, pidolle militancia na vida, é dicir, e coa música tamén, e é moi complicado. Pidolle basicamente compromiso, o mismo que moitas artistas dan coa vida, no? Ao final, cantas compañeiras e compañeiros que non poden casi financiarse un disco, decíamos de Petit Caleril, que é unha banda catalana, e vamos a ver,
Nós, con todo que nos dá Spotify, todo digital e todo eso, non pagamos ningún tema. Entón, e xa o físico, que xa nin se vende, é dicir, un artista parte máis ou menos dunha perda, un artista profesional que grave en estudios profesionais e tal, parte con unha perda mellor de, non sei, polo pouquísimo menos 15.000, polo pouquísimo. Sí, porque vivíamos hai un par de décadas un momento, esta palabra tan famosa da independencia musical, independencia artística, que artistas que xa non vían o negocio das discográficas, tipo Kiko Veneno, tipo Manu Chao, gravaban o disco e logo ían co disco xa grabado, e lle decían a discográfica, a Virgin ou a quen fora, se quería distribuirlo, non? Eso xa nin existe, ahora é todo prácticamente autoedición. Bueno, ahora, basicamente, eu teño unha autoedición e daste unha porcentaxe a quen se distribúe digitalmente. E xa. En este caso, pues, por exemplo, a diferencia con décadas atrás, que somos todos bastante maiores, pues ti és donado do teu material. Sí, eu agora son dona do meu material e basicamente fago unha cesión para que de un tanto por cento para que ese material chegue digitalmente e físicamente, se queres, que neste caso non, pues chegue ao mundo. E nada máis, antes ti chegabas con material e a discográfica dabache cartos por ese material. Agora dinche, a ver, veña, vouche cobrar para poñercho, para subircho. Esa é a diferencia. Por iso hai moitísimos artistas agora, e artistas potentes, que se están baixando xa do digital, sobre todo, pois hai moitísima polémica con Spotify, porque está facendo investimento en armamento para lidiar todas estas guerras que estamos vivindo, guerras e xenocidios terribles que están vivindo e que ao final todos en certa medida somos pequenos cómplices, quenes estamos e quenes consumimos, e é moi complicado. Non estou facendo unha crítica a ningún artista nin a ningún consumidor, estou dicindo que é moi complicado a coherencia neste sector. Basicamente é imposible neste e en todos, e quen diga o contrario, pois seguramente non é casi imposible ser absolutamente coherente. Cando tes moita pasta é máis fácil ser coherente, esa é outra, porque claro, aquí todo o mundo larga para fora, e digo, claro, a precariedade e o privilexio, o privilexio sempre che dá, bueno, pois máis opcións de ser un pouco máis coherente, non? E cando non o tes, pois é o que hai e punto, xa está. Bueno, unha cousa que non mudou en todos estes anos, mira que pasou cousa desde que entraste en Berrogueto ata agora, é a relación con Guille Fernández, con guitarrista que coñeciches en Berrogueto, e aí, ainda que está no libro todo ese tema, esa complicidade que creceu con Guille, porque estamos falando de Berrogueto como unha gran banda de renovación do folk, ou como queras chamar, e en Guille atopaches unha persoa que tiña un toque máis pop rock, non? Podemos decir. Bueno, en Guille atopei un compañeiro que podía máis ou menos entenderme, co que podía compoñer, e sobre todo atopei unha persoa coa que me entendía ben, quer decir, coa que me resultaba sinxelo falar e que puidera escoitarme, e era moi pouco machirulo, que sei, cosas, parece vos que non, pero eso está aí, é dicir, eu podía como entenderme ben con ele a ese nivel, non? Non tiña un ego desmesurado, é que había cousas que parece que non, pero son super importantes e que ti non eres consciente, pero están aí. Entón, por ti, porque ao final estás coa xente coa que te entendes, coa que te fai sentir ben, non? Entón, empezou aí unha relación de que compoñíamos xuntos e eu pedíalle axuda para facer cousas e, bueno, logo fixemos Espido, que só fixemos un disco de Espido porque Guille non quixo facer máis. Eu creo que é porque a vida non nos levou aí. E despois, tamén tuvemos un tempo de distancia e retomamos xa cando eu fixe en Lugas, retomamos un pouco para facer estas músicas, non? E seguimos aí no camiño. En Lugas tamén se uniu Isaac con nos e xa estuvemos ata agora, que fai exactamente fixo exactamente 10 anos desde o primeiro concerto.
Así que eu estive en 10 anos en Berrogueto e remata síntese horizonte 10 anos despois de empezar Lúas de outubro e agosto. Non, como que eu sempre son bastante, creo bastante nos ciclos da vida, e creo que 10 anos é un ciclo de cambio de etapa vital, sí. Bueno, ahora vamos con unha parte máis... Vaya rollo, no, este. Despois isto corta, non? Que me decía No, isto vai todo. outro día... Iba a contar unha anécdota, pero da igual. No, imos con unha parte así máis... Eu lanzoche unha palabra, bueno, neste caso va a ser un disco, un artista ou algo, ti me dis dúas cosas rápidas. Vale. Así, Berrogueto. Berrogueto, dúas cousas. Aprendizaxe e historia. Acabas de dicir agora Espido. O Espido é o dúo con Guille Fernández, acústico. Sí. Moita felicidade. Moita e felicidade. Debe ser un dos discos máis rendibles da música galega, non? Porque mira que saíron concertos de aí. Saíron. O Intríngulis non chegou a contar. Non. Nordestinas. Risas. Risas. Moitas risas. É o proxecto que máis me rin e aprendi moito. Nordestinas, o pianista de Rábade, sí. Uxía Pedreira, mas sí. Un disco tamén moi guai. A cada canto. A cada canto, que teria que dicir a cada canto? Bueno, sí, a cada canto reflexión e canción. Sí, e as dúas riman de novo. Reflexión e canción. E hai uns momentos, moitos, o temos comentado por aquí algunha xente da Piruchela, o que acadastes ti é máis Xavier a nivel de dúo vocal, foi impresionante. Sí, cantábamos guai xuntos, porque hai cosas que están en directo e digo, mima, tío, porque estaba super ben cantado. Sí, non era fácil porque había que coller as tesituras para home e para muller e tal, pero sí, cantábamos guai. Bueno, as colaboracións, algo que parece imprescindible na escena actual, o sea, que alguén colabora con... Eso é o mellor que lle pasou a esta. Sí. Para mí, sí. Non é un oportunismo, así... A veces sí, a veces non. E no oportunismo tamén hai cousas maravillosas. Quero dicir que o que parece para algúns oportunismo, pois ás veces, pois que te vexa outra persoa, que compartas diferentes estilos, que artistas grandes, moi potentes, colaboren con artistas máis pequenos, pois porque lles gusta, que saben que iso non vai a ser trascendente, pero a mí me parece fantástico. É dicir, creo que é o mellor que lle pasou á música. Un disco, se falábamos de que este disco non ten directo, o Pélago... Como Benzón. Benzón. Se cho me soy apuntar. Por agora. Bueno, Benzón tivo 2 directos, que foi o Festival de Cines, mira ti como é a vida, e Vila García. En Vila García, que digo aquí, Vila García que creo que me contrataron todos os discos, todos os espectáculos que fixen, foi creo que o único concello que nos contratou, creo que porque está Benzón tamén en Vila García, senón tamén sería CD, porque en CD tamén. E Benzón, un disco que moita xente cando falamos así en Petit Comité decimos, que Benzón é unha pasada. Benzón non tivo xira, pero tivo 2 espectáculos. Claro, pero foi a fotografía dun momento clave para ti. Super. Sí. Aparte que ten o está cheo de fotografías. Sí, son todos os teos, sí. Sí, é un disco super potente, de moito tránsito para min. Sí. É un gran disco, Benzón. Sí que o é. E agora entramos ali no que se chama, pois, a máis... O pop. O pop. Sí. Lúas. Bueno, Lúas é o meu disco, o disco máis íntimo que teño, pero de longo, o sea, é o meu disco no que son eu, pero en estado puro. Eu vexome aí moito máis que aquí non son eu, sino que é o meu entorno, é dicir, non estou narrando nunca en primeira persoa, senón que estou como narrando como en varias persoas, igual que me pasan moi ben, pero Lúas son eu todo o tempo. O meu favorito, O mundo está parado. Tamén o meu.
Sí, porque este é o disco que eu comparto con Carlos, no? Que en principio compuxemos prácticamente a medias. É un disco moi que ten unha produción, bueno, apostamos moito, había cordas, había ventos, había moitísima música, era un disco así como tamén era íntimo, pero, bueno, Pero ten un toque social, non? Sí, xa empeza aí a ter o toque máis social. Falaba antes con Javi. Estabas, en aquel momento da composición, estabas en Pazos no colexio, non? Non foi nesa época? Sí, ese disco está composto en Pazos case íntegro. O sea que non sei nin como facía, pero sí. E logo o EP. O EP da Bola de Cristal. Ese que non ia sair, non? En principio. No, pero ao final dixen, boa, xa gastei un montón de cartos, teño que... Entón xa vin aquí ao Jofre a tocalo e vendín, eu que sei, vendín todo ese día. Estaba Leandro ali que me levou 5 ou 6. Porque era moi barato, acordaste, Leandro? Era un EP e era así como un formato, ese sí que non aí non lle dimos nada de tal, dixen eu aquí que rentabilizar isto porque dedicar isto aquí que non vai sair. Fora moi guai, quixéramos 1000 copias e vendímolas moi rápido, que costaban 8 euros cada copia. Logo chega un disco que para mí tamén é bastante importante porque supuso a primeira vez que facía unha entrevista así en serio a alguén. Sí. Era cando preparábamos o libro e estabas en pleno proceso de inmersión. É que eu xa quería facer inmersión cando fixen O Mundo Está Apagado. Eu xa tiña esa idea, levaba moito tempo coa idea de facer o das linguas peninsulares. E quería facelo desde a música actual, desde os textos actuais, que non foran músicas tradicionais, porque logo sí que o fixo Rosalén en ese disco que ten, que tamén é maravilloso, que se chama Raíz ou... Matria, non? Matria, non? Sí, algo así. Matriz ou algo así, non sei, moi constante. Pero ela fixo desde músicas populares. E eu non quería facelo desde músicas populares porque reivindicaba un pouco que eran os textos escritos agora, neste momento, non? E, bueno, tiña clarísimo que facía moito tempo que o quería facer e tardei, porque sempre tardo, vou dando os pasos así, tarde. Immersion falábamos antes, que era o primeiro disco con Olivera Studi, entón aí se abre como outro son, claramente. E chega aí Costuras, e aí xa cando me dis, Pepe, este disco que é moi difícil. Xa me empezas a decir aí... No, eu non creía que Costuras era un disco con un son que non existía aquí. Ese son, non había ese son aquí. Costuras. A min Costuras, A Bola de Cristal, O Mundo Está Parado é o meu disco preferido por cuestións tamén emocionais. Pero o son de Costuras, a min probablemente Costuras é o máis pop. Comercial, no bo sentido. Hai como 4 temas ou así que son moi comerciais, moito máis comerciais. E logo xa chega Rubén, que aí xa ao meu afundimento. Sí, o primeiro vídeo de Rubén, aí xa foi desarmar, non? Sí, por Rubén, un disco durísimo, o sea, é unha pasada, pero un disco durísimo. Denso, como vamos, de coitelo e garfo e veña, sacha aí, venga, corta por un cacho de aquí, un cacho de lá e a ver como faz. Aí foi unha frena, é dicir, nos pasamos de freno aí. Bueno, era denso nas letras, denso no concepto, denso nas capas, denso nos arranxos, era denso. Está ben, non? Tamén, non pasa nada. Sí, ao final a carreira se mira en global, non? De todos os palos que tocas, todos os formatos e todos os conceptos. E deste que un pouco xa falamos, e que vai quedarse en directo, non é por presionar. No, igual facemos como Benzón, non haberá xira, pero mellor hai 2 concertos ou así. Se conseguimos que non lo contraten, pois igual sí, pero non sei, xa veremos. Se chega, chega, e se non chega, pois non chega. E por que é difícil no directo? Porque pode ser porque estás cansa tamén do esforzo de Sintes Horizonte. Bueno, porque montar un bolo para, montar un espectáculo con 2 concertos, eso mal, moi mal. Moi mal porque é un esforzo increíble para non rentabilizalo nada. Ese esforzo do que falas, cando falo con outras artistas, pois é unha das cousas que o mellor sin querer, simplemente por ser ti, lle serve como referente a moita xente. O sea, que non faz ningún disco, ningún xesto por agradar, por conseguir algo, no? Que se vou no que o trato cos músicos, o trato profesional e todo isto,
é unha das cousas que, supoño que sin querer, saiche, non? É unha das cousas que primeiro comenta a xente de Wally. A parte do tema musical, si comentan o tema de simplificar na industria como hai que facer as cousas, non? Bueno, Eu transmito. Se fose eu, non faría as cousas como as fago eu. Aviso, quede claro. Que vos quede claro. E a moitas compañeros lle digo, como fago eu, non é ben. Creo que é ben para moitas cousas e moi mal para outras. O sea, eu fago cousas que creo que fago moi ben e hai cousas que fago fatal. Pero, se non podería chegar á miña casa, botarme de riba da miña almofada e dormir tranquila. Entón, pero a nivel de falo ben? Non fago ben, fago fatal. Moitas cousas moi mal, pero moitas cousas fago as ben. Entón, eso significa que podo dormir tranquila. Bueno, eu xa, con esta frase para acabar xa, tes algo que queras comentar aquí na Piruchela? Non, quero dicir isto, que non quero que soe en plan, moitas cousas que fago mal, non sei que, quero dicir que é como todo, quero dicir, ti fas as cousas como eres, non? Un pouco intentas ser o máis coherente posible contigo mesmo, e iso significa que hai cousas que fas ben e outras que fas mal, porque non somos ni perfectos ni nada por estilo. Pero bueno, eso que sei, hai xente que me di, pero como non vas a xirar este disco? Porque de momento non teño forza, e iso é porque tamén estou un pouco mermada de forzas desta xira que foi tan intensa e de moita enerxía. Entón, bueno, pois agora tócame parar para pensar como quero facer as cousas e fareinas como son eu. A mellor fago 2 bolos, a mellor fago 5, a mellor non fago ningún, depende. Pero nunca vou a facer unha xira, montar unha xira íntima para ir á Praza do Pobo de non sei que e que ninguén me faga caso porque hai que escoitar, hai que querer escoitar este disco. Pois mira, non, eso sería un absurdo. Así que está ben. Cando é a data en San Froilán? 12 de outubro. Que non veu Sintes Horizonte? Os que estades aquí. Viu no todo o mundo? E non. Fai por ir ao San Froilán. Sí, xa teña marcado. Vale, porque é verdade. Porque ahora entradas para a fin de xira xa non. É o 12, non? O 12 de outubro. Sí, eu creo que Sintes Horizonte é un espectáculo que todo o mundo sae moi contento. Un espectáculo, como que é de moi boa onda, sabes? Había outras cousas que non, pero é de moi bo rollo. Eu creo que paga a pena velo porque eso que pasa en riba dese escenario, que é como unha sinerxia moi potente entre todo o mundo que hai ali. Primeiro, que toda a xente que está de riba do palco ten unha calidade musical extrema, non? Pero aparte diso, hai como unha enerxía maravillosa que eso dase poucas veces e en Sintes Horizonte sí que se deu, entón, por eso é tan guai, creo que sí. Bueno, alguén quere facer alguna pregunta? Este é o momento. Sí, eu quería facer unha, quereime co tema da industria. O tema da industria. Sí, porque é algo que se comentaba tanto nos 90 que a explosión foi, que se traduciu en que non quedou nada ao final de todo aquilo. Entón quería saber que podemos aprender do que non fixemos, que se pode facer para conseguir que a súa industria, quen ten que facelo, como hai que empezar, todo eso. Eu non teño nin idea. Quero decirche que entendo perfectamente o que queres decir. Eu sí que non creo que non quedara nada, quedan moitas cousas aquí. Home, quedanos, desde Fuxan os Ventos, desde Milladoiro Fuxan os Ventos, quedan moitas cousas daquilo tamén. Que non se fan as cousas ben, pois claro, pero que dicir, o pobo galego non fai as cousas ben. O sea, o pobo galego, por idiosincrasia, é capaz de ter unha empresa potentísima e vendela por cachos aos de fora, ou non? Eso é así. Pois isto tamén é como un pouco de reflexión de que queda. Pois, bueno, pois quedan cousas maravillosas que ten este pobo que é increíble e outras que non podemos ben, pois, que vamos facer? Por eso somos un pouco xeneroso tamén. Eu que sei, que non sei, tamén me quedo pensando que isto non é só a industria da música, e podemos casi trasladalo a calquer industria no país. Sí. Non sei, isto é o que penso eu, que a mellor non é certo. Creo que o que hai é poucos ciclos, en xeral. Así como no teatro,
tuveron unha etapa que agora están, xa non é tanto, non? Que tuveron unha etapa onde se organizaron ben, onde se levaba o teatro a moitos sitios e onde todos os povos tiñan tal. Na música é sempre máis difícil porque técnicamente xa é máis complexa. Entón os concellos teñen que ter unha infraestructura bueno, de máis cartos, un investimento de máis cartos, hai concellos moi pequenos. Que pasa? Que habría que dotarnos culturalmente para poder levar iso aí e non costaría tantos cartos. Xa vos digo que non costaría tantos cartos e incluso hasta se podería facer rentabilidade política para todo o mundo de isto. Estou convencida. Si isto faz como tes que facer, pero, bueno, non sei, é que non sei cal é a fórmula. Se soubera cal é a fórmula, vamos, xa o tería dito, pero non teño idea. Bueno, pois... Xa está. Moitas grazas. Grazas a vos por vir a escutar este rollo meu que teño. Sempre é o mesmo, sempre digo, sempre conto o mesmo, non? Bueno, que me coincide. Xa, Pero sempre estamos falando por sempre. vale. Hai que adaptar. Pois nada, moitas grazas por vir a este local así que é tan maravilloso, con esta xente increíble que aínda cree que se poden facer as cousas de xeito, sí, en pequeno, de xeito distinto. Eso é como o que decía, ¿no? Que como son os consumos. Bueno, pois podes comprar a tenda do lado ou podes ir ao Carrefour, ¿no? Pois decidimos como facemos e a veces picamos no Carrefour, que tampouco, bueno, neste caso no Carrefour si pasan cousas, pero podemos picar nun establecemento grande e consumir dentro do que é o capital unha e 3 e 10 veces, que non pasa nada, pero que o noso día a día, pois, sexamos conscientes do que facemos. E coa música, pois exactamente o mesmo, non? Pois así que...